Boas tardes, benvidos e benvidas a este primeiro Simbolicor do ano. Sei que estabades a agardar, sei que tardei. Para os que chegades novos, na serie Simbolicores desta canle, o que facemos é unha análise cultural do uso das cores, tanto materialmente, é dicir, miramos un pouquiño os pigmentos, aínda que eu química non son, e tamén o seu uso simbólico ao longo do tempo. Para iniciar esta serie de simbolicores deste ano, porque o ano pasado tamén fixemos unha pequena serie que podedes ver na miña canle de YouTube, adicámoslle, pois, por exemplo, un programa ás cores do sufraxismo, outro programa ás cores do arco da vella, despois o laranxa, o verde, o azul. Este ano creo que vai ser un pouquiño diferente porque xa imos entrar en materias un pouco máis concretas, pero este programa de hoxe é unha promesa que eu fixen o ano pasado, non puiden cumprir porque tiven que rematar os programas antes do esperado e quedaranos pendente un tema que era a conspiración Pantone, que foi un tema moi candente nas redes sociais hai uns 2-3 anos. Veremos se hai tal conspiración ou se simplemente é unha técnica de venta, pero non me vou adiantar porque primeiro tamén hai que presentar a cor do ano. Pantone é unha empresa que se adica á venta de pigmentos e agora mesmo tanto para pigmento de arte gráfica como para decorativo ou incluso para tinturas, porque levan a cabo unha sistematización e catalogación das cores, a pesar de que sexa dentro dunha empresa, pois moitas persoas utilizan ou consultan os modelos de Pantone para poder axustar ben as cores e facer as combinacións de cores, non? Entonces, Pantone agora mesmo sería como o gran regulador, sistematizador e clasificador das cores, aínda que hai moitos outros sistemas, este é un dos máis utilizados. As cores, por suposto, non se poden patentar, son de libre uso, pero que si está patentado é o código que utiliza Pantone, polo tanto, hai sistemas de cor que non poden emplear os códigos Pantone, pero as cores, por suposto, sí, porque son universais, todo o mundo pode chegar a elas, non? Cousas curiosas disto das patentes. Que bueno, entón, Pantone, todos os anos, dende o ano 2000, fai unha especie de predicción de cal será a cor predominante na decoración, na moda, nos trending topics das redes sociais ao longo dese ano que entra, non? Entón, Color of the Year, este color do ano, é unha sorte de predicción que se supón que Pantone fai durante unha reunión de 3 días con unhos supostos expertos, non? De comités de expertos xa estamos fartos de falar. Non é moi transparente a maneira en que se fai esta elección da cor e temos por aí pois unhas cantas dúbidas, non? En canto a honorabilidade desta elección por parte de Pantone, que é o que imos a explorar hoxe. Entón, vamos a comezar tamén presentando esta cor do ano que Pantone elixiu, que é Color of the Year 2025 Mocha Mousse, é dicir, unha cor amarronada que lembra o café e o chocolate. Eles din de certa calidez, eu creo que é un tono bastante tirando a frío, máis que a cálido. De feito, estiven aí intentando conseguilo mezclando cores e leva un pouquiño de amarelo, pero moi pouquiño e tira un pouquiño tamén cara á escala de grises. Non é un marrón cálido, vale, non é un castaño cálido, senón que é máis tirando a landra, un pouco máis frío, diría eu. Pero aínda así, Pantone vainos intentar vender esta cor durante todo este ano e todo o mundo vai a estar de acordo con el, xa veremos por qué. Pantone comezou, por certo, sendo
unha empresa que se dedicaba a facer libros de mostras para fabricantes de cosméticos, é dicir, sempre traballou con pigmento dende o principio e, en certa maneira, na clasificación de pigmentos, pero non sería ata mediados do século XX, máis ou menos sobre 1956, tirando os 60 xa, cando comezaría verdadeiramente o seu traballo de sistematización de cor e de estandarización. Por que? Porque ata entón había un problema nas imprentas e era que os impresores tiñan que facer as mesturas eles mesmos. E iso facía que, por exemplo, unha empresa, un dos exemplos máis típicos que ides atopar é o problema que tiña Kodak. Kodak tiña un problema co packaging porque, claro, a fabricación dos empaques de Kodak non se facía só nunha empresa, vale? As empresas adoitan ter varias compañías que lles surten, non, pois de varias cousas, tamén no packaging. Entonces, dependendo de que empresa fixera ou imprimira os paquetes de Kodak, as caixiñas de Kodak, pois os tons amarelos eran máis fortes ou menos. E os clientes de Kodak pois tendían a pensar que se había algún problema na cor do packaging, se estaba máis escuro, pois que o produto era máis vello, que non saíra ao mercado, que estaba de stock ou que non era de abunda calidade ou que incluso era unha copia, non? O sea, era un problema eh, de venda ou que se daba precisamente por estes problemas á hora de facer as mesturas de cores. Boas tardes, Tais, boas tardes, Amoura Bella. Entón, no 56, un señor, Lawrence Herbert, contratado a tempo parcial, de feito, nesta compañía, en Pantone, e el, que tiña coñecementos de química, era recén graduado, non sei en que, o sea, non sei exactamente na carreira, pero tiña coñecementos de química, comeza a facer esta sistematización de cores, é dicir, a estandarizar as receitas, as mezclas, para conseguir certos tonos. Debeulle ir ben, debeulle ir tan ben que en 1962 puido comprar a compañía. Entonces, non vos desmoralicedes cando empecedes nun traballo, aínda que sexa a tempo parcial, poñede un pouco da vosa parte e igual chegades a mercar a compañía. Non, mentira, iso podía pasar a mediados do século XX, eu creo que hoxe xa no século XXI non pode pasar. Boas tardes, Aneigo. Que tal todas? Bueno, continúo. Comezan a facer esta estandarización e claro, os impresores estaban super contentos porque moito máis as marcas que dependían de certos traballos de impresión porque conseguían unificar os tons en todos os envoltorios, cartaces, logotipos, bueno, de todo, non? Pero non será ata o ano 2000 cando, boas tardes, Dieguito, boas tardes, se comprou unha multinacional sería a bomba. Pero bueno, non sería ata o ano 2000 cando Pantone decidiu que iba a comezar a facer esta sorte de predicción e a inicios ou finais de ano vello ou principios de ano novo vainos a decir sempre cal vai ser a cor predominante do ano que entra. E este ano é Mocha Mouse. Este Mocha Mouse, do que xa vos falei un pouquiño ao principio, que vos digo eu que é un ton, está na franxa dos laranxas, máis tirando a amarelo, e na escala de gris, tirando a frío. Realmente poderíamos considerar que é unha cor siena, unha siena tostada, tirando a parduzca. E da cor siena, creo que non sei se falamos, cando falamos dos ocres, se mencionei a siena, creo que sí, tamén se coñece como sombra, e hai dous tipos de siena. Hai o siena natural, que son estes ocres amarelados que atopamos dende a prehistoria, e temos a siena tostada ou sombra tostada, que é precisamente esta terra, esta arcilla amarelada, cando se lle aplica calor e se tosta en forno, tende a pasar a tons vermellos. Por que? Porque estas composicións adoitan ter
Ferro e óxido de manganeso principalmente. E cando lle aplicamos calor, este ferro inicialmente ten unha composición de hidróxeno, pasa por un proceso de oxidación e conseguimos óxido de ferro. Por iso hai eses tons avermellados no siena. E por que lle chamamos siena? Pois precisamente porque este pigmento durante a Idade Media e sobre todo no 300 popularizouse moitísimo, a terra extraíase de Siena e, de feito, os pintores sieneses, a escola sienesa do 300 empregaba moitísimo o siena. Aquí tedes un exemplo de Simone Martini, vedes o siena empregado nas sombras, porque vedes que hai outras cores, non? Este igual non é o mellor exemplo de todo, pero siena por aí hai, cor tostada de sombra sí que hai. Por certo, facedelle especial atención á pomba que ven a visitar a Virxe, está en a Anunciación, e ven rodeada de serafíns coas súas múltiples alas que tapan o rostro, é dicir, ven directamente do trono divino, unha cousa que me chamou moitísimo a atención, aínda que non ten que ver co Siena. Di Dieguito, ten un pouco de color merda, sí, é un pouco cor merda. E polo que vin están os decoradores tamén un pouco descontentos con isto do color of the year, pero bueno. Bueno, isto, a Anunciación de Simone Martini, que vedes que aí nos paños, sobre todo na figura da dereita, hai un pouco de siena, e aquí temos tamén unha de Lorenzetti, se non me equivoco, sí, de Piero Lorenzetti, que tamén emprega o siena, sobre todo pois nas terras, nos escalóns, un pouco nas sombras dos edificios, nas árbores, nalgúns paños tamén o ides ver empregado. Unha cousa da escola sienesa desta época, a diferencia da florentina, no Renacemento, é que a escola sienesa tende a facer pinturas estilo, chamase estilo grego, pero sería estilo bizantino, porque, como vedes, están bastante, o sea, recordan bastante os iconos bizantinos, coa súa parte traseira sempre dourada e a figura, non, da Madonna pintada a temple, que é a técnica que utilizan aquí. Entonces, por eso se distingue a escola sienesa. Bueno, en canto á roupa, estes tons marróns, castaños, pardos, lévannos realmente ás capas máis humildes da sociedade. A riqueza estaba, xa o vimos o ano pasado nos outros simbolicores, sobre todo na utilización de tintes que eran caros. Pero os tons marróns, pardos, grises, que realmente se producen case sen ningún tratamento, simplemente tecendo diferentes tipos de las, pois serían unha cor cruda, non procesada e tampouco alterada por ningún pigmento caro. Polo tanto, é a cor que adoitaban levar as persoas máis humildes ou as de clases máis baixas. E é por iso que os monxes, tanto franciscanos como dominicos e outras ordes que xurdirían posteriormente, van a empregar sempre paños sen tratar ou intentando que estén o menos tratado posible. De feito, en canto ao hábito franciscano, non se sabe exactamente cal era a cor que vestía San Francisco, porque debía ser unha mistura e remedo de moitísimas outras telas, non? E, de feito, actualmente entre os franciscanos hai varios tipos de cores de hábito: gris, pardo e marrón. Falando de marrón é unha palabra, é un galicismo. Os galegos e os en español tampouco se dicía marrón ata máis ou menos finais do século XIX, que eu seipa, a palabra entra no dicionario castelán en 1927.
pero ata entón esta cor sería chamada castaña, vale? Aunque, bueno, o castaño adoita ter un pouco máis de subtono vermello, pero xa sabedes, movémonos nesa gama de marróns. Falando de hábitos, isto, por suposto, tiña que poñelo no Romance da Rosa, hai unha mención a unha das personificacións que aparecen por aí, a abstinencia, disfrázase de veguina, non? E as veguinas parece ser que levaban unha tela que se chama camel ou camelina e que podería estar fabricada con unha mestura de moitísimas las, entre elas tamén pelo de camelo ou de cabra de Angora, que a cabra de Angora tamén se chama camel. Aí vos deixo ese dato. Que os que me seguides en Facebook, se non me seguides, pois xa o leríades algunha vez, e os outros, pois non sei a que estades esperando que non me estades seguindo. Que máis vos teño que contar en canto a sienas tostadas? Pois non moito máis, pero tamén foi un pigmento moi empregado e un pigmento que é como, digamos, un básico das paletas, tanto na Idade Media, renacentista, moderna, barroca e contemporánea. E aquí tedes, por exemplo, un retrato de Paul Cézanne moi cheo de tons siena tostada, marróns e algunhas outras mesturas. Paul Cézanne, de feito, tendeu cara ao final da súa vida a empregar cada vez máis o siena tostada. E en acuarela é unha dos pigmentos básicos que un bon acuarelista debe ter, vale? Entón, se algún día vos dá por pintar, lembrade que entre os tons básicos que tedes que ter, antes que ter un negro, tedes que ter un siena tostada, porque con el ides a conseguir moitísimos tipos de sombras. E é moi versátil. Ata aí é todo o que podo dicir, porque eu pintora non son. E agora sí, imos a entrar xa ao Pantone Café Mousse. Pantone dinos que é unha cálida tonalidade marrón imbuído dunha riqueza inherente que transmite a deliciosa calidez do cacao, o chocolate e o café, apelando ao noso desexo de benestar. E, por aquí, Leatrice Eisman, executivo director de Pantone Color Institute, que é a parte de Pantone que se dedica ao estudo da cor, di: apuntalado polo noso desexo de placeres cotiás, o Pantone 17.230 Mocha Mousse expresa un nivel de indulxencia reflexiva. Non sei que quere decir a indulxencia reflexiva. Bueno, ou sí, non sei, igual é moita palabrería para vendernos a cor, porque Pantone tennos que vender esta cor, non perdades isto de vista. Sofisticado e exuberante, pero ao mesmo tempo un clásico sen pretensións, o Pantone 17.230 Mocha Mousse amplía a nosa percepción dos marróns como tonos humildes e conectados á terra para inspirar a motivación e o luxo. Impregnado de sutil elegancia e refinamento terrenal, Pantone 17.230 Mocha Mousse presenta un toque de glamour discreto e bon gusto. Este señor, aparte de intentar vendernos cores con lirismo, tamén sabe manexar SEO, porque nun parágrafo de 5 liñas meteunos o dichoso nome do Pantone 3 veces. Moitas gracias, señor ou señora Leatrice Eisman. Vou beber un pouco de auga. Regalaron unha taza onte, por certo, apreciade. Encántame. E, bueno, pois Pantone, no seu estilo de sempre, tennos que vender esta cor sí ou sí. Este ano temos que vela por todos os sitios, entonces tamén o seu Instagram xa está cheo coa súa cor. Isto é o seu perfil de Instagram cambiado e as colaboracións que fai con outras marcas para vender tamén esta cor, porque este é o chiste do Color of the Year. Que me queda por aquí? Vale, pasamos concretamente á conspiración Pantone, que era o que estabades a agardar. Fai uns anos,
sí, por 2023, principios de 2023, fíxose viral un vídeo en TikTok dunha rapaza, que non teño aquí anotado como se chamaba, que falaba de que realmente Pantone venderase ás grandes marcas dixitais e as súas Colors of the Year non tiñan nada que ver con unha sorte de predicción feita a través da consulta de expertos en decoración e cor, senón máis ben a unha sorte de venta ao capital. Entonces, por exemplo, aquí tedes colors colores máis mencionados nas redes sociais en 2012 e veredes que red é unha delas. Ben, poderíamos preguntarnos, bueno, este red por que será que se menciona tanto? E sabería Pantone algo cando escolleu esta cor en 2012 a comezos de 2012? Pois, según os conspiranoicos, si Pantone sabía cousas, non é que as predixera, senón que estaban ao tanto de que iban a pasar e ademais, seguramente, quería presentar algunha colaboración. Por exemplo, o caso máis curioso é que a finais dese ano Taylor Swift sacou o seu álbum Red, que agora mesmo, de feito, o single ten 41 millóns de reproducións en YouTube, non contei as de Spotify, pero sabedes que Taylor Swift é como lo más de lo más e con Red lo petou. E entonces aquí podémonos facer a pregunta: Pantone sabía que Taylor Swift iba a sacar un disco ese mesmo ano que se iba a chamar Red? Ou Taylor Swift púxolle de nome Red por culpa de Pantone? E aquí hai unha cousa de merchandising que nos estamos perdendo? Unha verdadeira conspiración? Non o sabemos. Imos a seguir explorando. Color of the Year 2017 foi Greenery, un verde verdísimo, super verde. Que pasou aquel ano? Aquel ano foi cando Android recuperou un pouco da estima que perdera, sobre todo con un lanzamento de mensaxería instantánea con globiños verdes, tamén como os de WhatsApp. E, por suposto, este Greenery parecese demasiado ao Greenery, ao green do logotipo de Android. Sabía Pantone que Android estaba manexando un lanzamento? Falou Android con Pantone para que Pantone escollera esa cor e sutilmente nos foran encauzando para vendernos as maravillas de Android? Non o sabemos, pero pasemos á seguinte cor. Color of the Year 2018, Ultraviolet. Deste xa falamos nalgunha ocasión, cando falamos precisamente da púrpura, non? E ademais rímonos un pouquiño de Pantone porque no seu intento de vendernos esta cor decía que era a cor da revolución, a cor da novidade, a cor do inconformismo, cando realmente o púrpura é a cor da monarquía, do establishment, da seriedade, da aristocracia, e que precisamente por iso, por exemplo, a escollera o feminismo como unha das súas cores representativas. Deixando iso ao lado, que pasou aquí, Pantone? Pois veredes, Delta Airlines foi unha compañía que precisamente nese ano cambiou todo os seus uniformes e decidiu que a cor dos seus uniformes iba a ser este ultraviolet. Sabía Pantone que Delta Airlines iba a cambiar os seus uniformes e falaron con eles? Ou foi Delta Airlines que chegou a un acordo con Pantone? Non o sabemos, pero aquí hai algo raro. Decídeme no chat, parecevos que ata aquí hai conspiración ou que todo hai simplemente marketing? Que pensades? Prosigamos, temos Pantone 2019. Moi curioso porque Airbnb, bueno, a final, este é 2019.
A finales de 2019 e a principios de 2020, Airbnb saliu á bolsa. Vale, a cor de 2020 non era esta, senón a de 2019. Pero sabía Pantone algo? Sabía Airbnb algo? Airbnb pagoulle a Pantone para que Pantone escollera esta cor como a cor do ano? Pagoulle Android anteriormente? Pagoulle Delta Airlines? Como se escollen estas cores? Tiro máis pola segunda opción, ditais. Tiro máis pola segunda opción, pero podería ser un compendio de ambas. Podería ser. Esta cor, de feito, vamos ver como non la vende, porque, claro, hai que poñer lirismo a isto, hai que convencer a xente de que ese ano, cando vayan a pintar o seu salón ou vayan a escoller os mobles da súa cociña, teñen que escoller sí ou sí esta cor. A cor é un cristal homoxeneizador a través da cal experimentamos as nosas realidades naturais e digitais. Esta definición é especialmente válida para Living Coral. Os consumidores anhelan a interacción humana e a conexión social. Por iso, as cualidades humanizadoras e reconfortantes exhibidas polo alegre Pantone Living Coral xeneran unha resposta positiva. Vedes que sempre que nos están a falar das súas cores, sempre para vendernos relax, boas vibras, interacción humana. A ver, Airbnb é interacción humana, non? É visitar, é coñecer, experimentar a través de realidades naturais e digitais, unha cousa así. Eu creo que é un potaxe de todo un pouco. Eu tamén o creo. E a proba está en que a inicios deste ano, nada máis saír a Color of the Year, Motorola presentou a súa colaboración con Pantone, que é este Motorola precisamente coa cor Color of the Year deste ano Coffee Mousse. Entón, está Pantone realmente facendo unha predicción ou o que fai Pantone é falar con diversas marcas coas que escollen unha cor e entón póñense a vender nela coma tolos? Eu creo que é a segunda opción. Motorola leva uns anos facendo móbiles con Pantone. Sí, bueno, sí, pero é que non é só Motorola, tamén hai empresas de papel pintado, bueno, é que hai de todo. E despois, todos os decoradores chega un momento en que empezan a facer vídeos de como combinar esta cor da cor do ano co resto de cores, como usala na túa casa. Polo tanto, isto vaise de maus e Pantone acaba vendendo, claro, moito máis. Concretamente, esa cor, non outras, esa cor. Samsung, Xiaomi, Apple, non os vexo eu facendo móbiles dese cor. Pois xa chegará, verás ti que han facer esa cousa. É que Pantone, bueno, que, a ver, non sei, é todo venta, é conspiración. Polo tanto, ese era todo o que vos tiña que dicir. Por certo, o artigo de Conspiración Pantone que me serviu de base para este pequeno simbolicor é o de Maya Pontone, chamas así, The Phantom Color of the Year Conspiracy Explained, por se vos interesa. Non sei se tedes algo máis que decir, porque creo que ata aquí poido chegar. Era todo o que podía contar sobre os marróns. De novo, que é a matriz de Motorola non ten nada dese cor. Non, isto é colaboracións que fai Pantone con certas marcas. O que pasa é que eso, que nos venden que é predicción e realmente o que están a facer é escollen unha cor ao chou, e eu creo que van ao chou, e despois falan con marcas para intentar vender. Entonces, seguimos a páxina de Pantone.
a Pantone Color of the Year, imos ver que se baixamos, bueno, aquí o vídeo promocional, posto que nos ten que facer aquí como unhas cousas así de café, e cacao, ondas cálidas, polo menos, bueno, é terrible como todos os vídeos promocionais das cores. Tenche que vender luxo tamén, seriedade, conexión con terra, que iso tamén é unha cousa así moi tal, e tenche que vender a súa paleta de cores. Entón, como combinas esta cor? Bueno, é que esta cor terá que combinar así, con estas outras cores. Escolles o café mousse, polo, pois eu que sei, no sofá e as cortinas cream tan, como vedes aí e tal. Pantone tamén che vai a vender toda a outra gama de cores coas que podes crear un ambiente. Relaxed elegance. Iso é o que che venden con esta cor. É unha elegancia relaxada, non unha elegancia tensa. Vedes que as cousas dos pobres, o que era pobreza hai séculos, agora é como luxo relaxado. Védelo. Logo aquí, bueno, a Floral Pathways, que así como que é un pouco máis tipo cosmético, non? Para venderche aí como que se as caixas de sombras e tal, e como combinalas. Máis paletas. O dichoso Motorola. Esta butaca, este sofá, unha colaboración, claro, con Pantone. Unhos cascos de móvil, non? Liberatón, con Pantone, que porque claro, ti tens que comprar o Motorola por un lado e os cascos en combinación polo outro, porque non che vai facer Motorola uns cascos combinados, non? Iso non creo. Despois que se neceseres, cosmética, lembremos que Pantone os seus inicios foi a cosmética. Temos Posit tamén fai colaboración con Color of the Year, Spoonflower, que é de papeles pintados, pois xa vedes que tamén tenen colaboración, como que lles estou a facer moita publicidade innecesaria, non? A ver, pagadme, eu tamén podo colaborar con Pantone, se me fai a proposta, eu encantada. Pero, que o Deposit non o vira, ves? Non investiguei bastante. Entonces, que é esta conspiración? A conspiración é que son moitísimas marcas facendo colaboracións, entonces todo o mercado se inunda máis ou menos desa cor. Aínda que é un pouco máis complicado agora porque temos todo que nos vende China e diso sí que merecería facer outro programa, o que pasa é que eu non sei por onde investigalo nin como facelo, pero alguén que saiba debería facelo, que por que de repente hai estampados que nos inundan en todos os sitios. Por exemplo, lembrades o estampado aquel de fondo branco con follas verdes, con costelas de Adán e follas de palma, que tanto valía para tapizar un sofá, como para coxíns, como para fundas de móviles, como para vestidos así veraniegos, longos, e que estaba por todos lados ese maldito estampado. Iso é porque hai demasiado stock nun lado e despois hai que vender todo no outro. Eu creo que sí. Agora, non coñezo as canles mercantiles. Entón, alguén que as coñeza debería facer un programa sobre iso, explicarnos por que ás veces se nos inunda todo coas mesmas cores e coas mesmos estampados, sobre todo cos mesmos estampados. Di Dieguito, se puxeran a caquita de WhatsApp igual pegaba máis. Ao final os ricos alenan ser pobres pero sen pasarse e aí aparece o Pantone co resto de empresas. Dieguito, sí, supoño que te referías ao estampado das flores, das follas, de que foi terrible o desestampado. E agora hai unha sobrecarga de cereixeiros de Van Gogh. Non me preguntedes por qué, pero hai mogollón de cousas coas cereixas co cereixeiro de Van Gogh outras así estilo étnico. Entón tamén hai como unha inundación. E iso é todo porque se fabrica
demasiado dun lado e despois hai que darlle saída, imagino. Ou porque prevén que vai haber moitísima demanda diso, porque vai ti saber que marca de roupa que é así como tendencia en moda ou vai a poñer de moda, entonces fabrican demasiado. Ou algo así, non sei, pero é algo así. Eu non me lo sei explicar, vale? Pero en El diablo viste de Prada hai unha escena donde a xefa lle explica que o azul do xersei que leva non é un azul que chegou aí por casualidade, senón que hai moitísimas persoas que chegaron a tomar a decisión de que ese azul tiña que acabar nese xersei. Explícalle así como a industria da moda. E ven moi ben tamén para explicar tamén como funciona o Color of the Year de Pantone e como funciona o dos estampados e todo iso, non? Que cando pensamos que é algo orixinal que pensou alguén e o deseñou, en realidade é como un conxunto de toma de decisións dos 4 máis grandes que manexan todo o cotarro. Para a semana vou mirar si donde corro temos ese móvil para ver o Color. Xa ves, é unha venta de calidez. A verdade é que sempre andan no mesmo discurso, co greenie, coa cor verde, cambiaron un pouco, vou a ler que a teño, vou meter por aquí o verde. Co verde cambiaron un pouco o rollo porque decía algo así como, onde está? Sí, home, sí, teño apuntado en 2 libretas, non digades nada porque co verde decía: "Ofrécenos a confianza que anhelamos, satisface o noso desexo de rexuvenecer, de habilitar e unir e a reconexión coa natureza". Pois sempre andan non só nunha gama de cores, menos nesta que foi así super vibrante, este verde, pero levan uns anos que son así como pastel, o Peachy Fuzz do ano pasado, unhas cousas así moi lights, andan sempre tamén neste discurso de dar relaxación, do conectar coa natureza, porque claro, temos tamén a cousa esta do cambio climático, non? Tes que vender aos urbanitas que están máis en conexión coa natureza a través das cores, esas cousas. Estas son cousas feitas para os urbanitas, claramente, son cousas feitas para os urbanitas. Porque, por exemplo, tamén, esta é outra idea que dou a alguén que saiba que o escriba, eu douvos a idea porque eu non podería, non me sinto capaz de escribilo, vale? Pero houbo un cambio no gusto nos mobles, por exemplo, un cambio moi grande. A xente máis maior prefire os mobles escuros, que recordan, pois, aos mobles pintados con nogalina, ou a madeira de castaño tintada con nogalina para protexela, sabedes que antes nas casas os mobles tendían a ser sempre escuros. E dun tempo a esta parte puxéronse máis de moda os mobles claros. A min, por exemplo, gustanme moitísimo os mobles claros, porque me dá a impresión de que hai máis espacio e máis luz nas habitacións, non? Que eses negros apagados, non? Entonces, para min, ou non sei, para min, porque non fixen a encuesta, vos podedesme dicir no chat, para min estes marróns recórdame a eses mobles antigos, que non tiña nada en contra, porque a min encantan os mobles antigos, pero que non me gusta esa cor casi que roza o negro, vale? Entonces, ese cambio de gusto, alguén debería exploralo e alguén debería escribir un libro tan bonitiño como o de El oxo de la sombra do xaponés este que sempre me acordo do nome cando non estou en directo e cando estou en directo sempre teño que ir buscalo. O meu cerebro funciona así. Elogio de la sombra. Junichiro Tanizaki. Ves? Acordábame do Junichiro, pero non me acordaba do apelido. Entón, alguén debería escribir un eloxio da sombra, pero dende a perspectiva dos mobles galegos, da espartanidade das habitacións antigas, coa súa bombilla colgando do cable, Outra cousa que se puxo de moda, que non se puxeron as lámparas, puxéronse de moda as lámparas,
que está a bombilla espida e o cable está recuberto de corda, que é como a versión moderna e elegante da bombilla espida colgada do cable da luz. Da luz, da luz. Verde Android. Non hai nada máis new age que o Pantone. Sigo dicindo que elixen cores que non quedan ben a ninguén, pero que como está de moda vístese desa cor e ao final é un rir da xente. E de aí non me baixan. Home, obviamente, ti cando escolles unha cor, ademais non a todo o mundo nos quedan ben as mesmas cores. E non nos quedan ben tamén dependendo da luz que nos dé. Por iso pasan os desastres que pasan nas alfombras vermellas ás veces. Ti probas un vestido con certa luz no showroom e despois vas á alfombra vermella cos focos, cos flashes, con non sei que, pois quedache mal. Iso éche así. Iso éche así. En fin, creo que ata aquí todo o que podemos falar do Pantone Color of the Year, desta pequena conspiración. A partir de agora estade máis atentos ás cores que vos intentan vender. Bueno, vai haber próximo Simbolicor, exactamente non sei cando, sei que non podo levar o ritmo que levaba o ano pasado de facer un cada semana, de momento, vale? Entón, pois a mellor o próximo domingo non, pero o seguinte. Nos Óscars houbo a cor xena esa. Non foron os Óscars aínda. Cando son? Están a caer. Están a caer. Son o 3 de marzo. Pois non están tan a caer. Entón, o 3 de marzo, estádevos atentos á alfombra vermella a ver se hai moita desa cor. Nos Feroz. Ese. Pois non sei, non vin a alfombra vermella dos Feroz. A ver, Premios Feroz 2025, alfombra... Ai, Dios mío. O que estou a ver. Bueno, veña, alfombra roja. Que a dos Feroz non é roja, non? Creo recordar. A ver, deixalle cargar e miramos agora. Pero polo pouco que vin era máis negro, moi escuro todo da xente. Que a élite está depresiva. A élite está depresiva e entonces vainos de negro por aí. Ai, madre mía. Veña, va, xa me cargan as fotos. Vamos ver a alfombra vermella. Según el país, vale. Compartir pantalla, la alfombra roja de los premios Feroz. Bueno, negro, sen máis. Ois, unhas transparencias moi elegantes, podía aprender a Pedroche. Máis negro. Blanco e negro. Moi ben. Que non está mal, gústame este look. Máis negro. Aquí Nadia Nimri decepcionoume. Aquí vestido escarlata, é un vestido vermello que pola luz case parece do Choco Mousse este, pero non, é vermello, menos mal que o aclaran. Un pouco mal, porque creo que non vai ben axustado do peito, de feito. Isto xa non ten que ver co showroom, isto ten que ver con que non lle axustaron ben o traxe. Por certo, señoras, é moi importante a roupa interior que unha leva con estes vestidos, vale? Non sei se o dixen xa algunha vez, pero cando vemos as señoritas paseándose polas alfombras vermellas con esos vestidos e tal, e dices, joder, que non se lleve unha lorza, non é só porque estén moi delgadas, é porque probablemente levan un pouco de corsé por debaixo para darlle corpo ao vestido. Así que, por favor, porque isto é un erro de elegancia que se comete moitas veces. Ti vas a calquer boda e dices, esta señora non leva a roupa interior que debe levar. Por favor, queredelle mellorar as faixas
As faixas serven para algo e os vestidos non están deseñados para ir coas carnes soltas, están deseñados para ir apretadas, vale? É así, esa é a pura verdad. Ou vamos con hábito de franciscano, cousa que a min pareceríame moi cómodo, deberíamos poñelo de moda, ou senón hai que ir un pouco apretada. Eso é así. E os homes tamén levan faixa, moitos deles. A ver. Non, é que despois creémonos que a xente vai así ao natural e que ten eses corpazos ao natural e non, todas levan algunha faixa ou algún armazón ou algún corsé. O sea que, a ver, que é isto? Porque parece un pompón. Pero quen lle aconseñou poñer isto? Bueno, aquí pasamos ao vermello, Candela Peña, en color burdeos. Pois vale. Este xa que nin se molesta, en plan de, pois vale. Ou a de negro, un pouco dominatrix. É que España non vai por Pantone, España irá por outra cor, pero non, nós vamos por libre. Isto é así. Ai, que horror. Máis negro, pero que iban todos de luto? Ou iban en plan como as protestas estas do Me Too? Puxéronse de acordo, non? É algo tipo Me Too. Negro, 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 máis negro, non, isto ten que ser puxéronse todas de acordo, isto é algo tipo protesta do Me Too, non? Sabedes que houbo aí unha temporada que as actrices en Hollywood se vestían todas de negro? Bueno, esta aínda lle pon un pouco de cor. Me madre. A ver. Sí, como Marilyn Monroe, que de tan apretado que levaba o corsé deulle un soponcio un día. A ver, unha cousa teño que dicir. Non teño nada en contra de que os señores leven faldas, pero non todas as faldas quedan ben, vale? Pero outra cousa máis teño que dicir, porque de feito estaba pensando eu, podedesme axudar. Mira, vouvos dar isto, antes de rematar, vouvos pedir a vosa axuda. Voulle copiar descaradamente un vídeo, un directo, a Ratolina. Ratolina é unha influencer de maquillaxe. E todos os anos fai un vídeo que se chama Modas que deben morrer. Todos os anos, a final de ano ou principios de ano, fai modas que deben morrer. Eso quedalle como unha patada no eu quería copiarlle o tema e facer modas que deben morrer en 2025. Pero eu non son unha señora moi posta en moda, pareceme moi divertida a idea, pero non estou moi posta en moda, entón podemos facer a arte e máis cousas. Poderíamos. Tedesme que axudar. Vos facedeme propostas de modas que deben morrer e eu tomas en consideración, investigoas e falámolas, vale? Pero unha das modas que debe morrer, por favor, é a dos señores e a dos jóvenes. Coas deportivas ou os zapatos e o calcetín a media pantorrilla, e despois pantalóns curtos. Tío, non eres un crío de 5 anos a principios de século, nin eres o tipo de ACDC. Así que non che queda ben, non te vistas así, porque vaya puta mierda, non é guai e non mola. Non, porque eu non podo dar datos, pero eu coñecín a alguén que se me pasou, non sei se como 2 horas, profesor xa de idade, dicindo que copiara esta moda, non? Que era moi fan dos calcetíns Vans, estes ajedrezados. Entonces que lle daba igual non ter 20 anos, que xa ten case 60, pero que lle molaba moita moda esa dos pantalóns curtos, ahora polo verán e tal, e o calcetín ben subido para arriba, que non che queda ben, que non che queda ben.
Entón, escoitei a outro que dicía, é que esa cousa sí que queda ben, se tes unhos xemelgos traballados, dixen, non queda ben, dá igual se os tes traballados ou non os tes traballados, non queda ben, non queda ben. Deixade de vestirvos así, señores, jóvenes, por favor. Vale? Perfecto. Tamén lle queda mal porque ese chaleco é moi longo e non lle entalla. Se lle entallara un pouco para enseñar cuerpazo, é que queren ir modernos, pero non saben. A camisa quédalle mal, leva a gravata torta, o cuello está mal, tamén está mal. No, todo mal aquí, todo mal. Mal. Outra en vermello, bueno, pues son todos clásicos, negro, blanco, coiro, non sei, parece que ven de traballar no mar. Outra de negro, bueno, elegante, sofisticada, aburrida. De feito, tiña cara de aburrida. Outra de blanco e negro. Ai, Dios mío. Este é blanco e azul marino con un pouco de marrón. Bueno, que non está mal. É un pouco Escarlata O'Hara, fixo o vestido non coas cortinas, senón coas mantas. Paréceme ben, olle. Querías ser escocesa, non che saliu. Esto dos traxes coas costuras así, ben, ves? Este está ben, está guai. Este horror máis dominatrix. Outro horror. O sea, que? Manténteme esa camisa, ditais. Eu máis que modas que teñen que falecer é en plan, pon o que queiras, pero elixe algo que sepas defender. Por ese atuendo pono Johnny Depp e mólache. Sí, esa é verdad. Esa é verdad. É que tamén, a ver, non todas as perchas son iguais, vale? Ti podes ser moi boa percha e non quedarche ben algo. Por exemplo, esto que horror é este, señora, quen lle aconseñou vestirse así? Mal conselleiro, encima, ese largo, ese... Ai, todo mal, todo mal. Outra aburrida, bueno, bueno, non me disgusta. Esta non me disgusta. Divertida, atrevida, clásica con ganchillo, moi acorde coa súa personalidade, cousa que hai que ter en conta tamén. Non está mal. Non está mal de todo. E sabemos que ela pode defender moi ben isto. Esta, un acerto, pero non todo o mundo pode ser Yolanda Ramos. Bueno, vale. A roupa interior por fora. A ver, o que dixen antes dos corsés é para levar por dentro, non para levar por fora. Pero xa que temos este exemplo, vedes, a maioría das señoras levan isto por debaixo deses vestidos espectaculares de Dior. Da igual se estás entrada en carnes ou se non, vale? Sempre che dan corpo. Agora, a boa cousa é leválos por dentro, non por fora, vale? Tomade nota, apuntade ben. Outra aburrida, máis aburridos, coa Yoli Díaz aí tamén aburrida. Mira que normalmente a Yoli suele ser tal, pero en serio, estes puxa non estou de acordo, non hai demasiado neuro aquí, estes van en plan Me Too. A min, sí, debería buscalo, porque eu creo que sí que van un pouco en Me Too. É atrevido poñerse iso nas cadeiras. ¡Hombre! Aquí está, esta sí que mirou o Color of the Year. Moi ben. Caesme mal, Inés Hernán, caesme mal, pero moi ben, vas co Color of the Year. Unha pena que este mal cosido ese corpiño, porque está moi mal cosido, a verdad. Fai unhas enrugas e unhas cousas un pouco raras. Ou está mal planchado ou non lle souberon facer ben o corpo. Pero, aí está. Pero a parte da percha tamén a actitude, vese a venda por Yolanda Ramos. Igual se leva así.
Moi ben, Inés Hernán, ves? Sí que soubo. Aquí outra aburrida. Aquí un señor en azul, menos mala, un pouco de cor. Aquí un señor en pinche faz, pero apagado. Este señor non mirou o Color of the Year deste ano, quedouse co ano pasado, xa está. Bueno, color salmón, din aquí. Este é do Color of the Year 2024. Pichifaz, color apagado. Ou así intermedio. Quedouse entre o pichifaz e o café mousse. Unha cousa aí polo medio. Pareceme ben, moi ben. E ademais, ese lazo, é que non sei como se dice en galego, pajarita. Como se di? Bueno, o lazo moi ben tamén, moi divertido coas ondas. Perfecto, encántame este look, moi ben. Vedes, pódese ser orixinal e non ir feito un cadro vanguardista. Bueno, outra señora elegante e aburrida, unha señora elegante e aburrida enseñando os pezóns, outra señora elegante e aburrida que casi amosa os pezóns, pero non. Outro señor aburrido, outra señora aburrida, ai, Dios mío, aburrido, un pouco así como que colleu a chaqueta da abuela co seu broche e puxoi. Bueno, vale, intentáchelo, pero eres un aburrido igualmente. Este que vai en gris, home, mira, é que mal vestido, sí, pero xa despois de tanto negro xa parece que che mola este, dices, bien, bien, polo menos, ois, atreveuse. Pero agora están tan de moda estes pantalóns así super oversize, hasta nos traxes, que che fan un corpo como de paticorto, de verdade. Bueno, aburrido blanco, e sen corpiño e sen nada, que che fai unhas formas horribles, chica, pero bueno. Moi ben, traxe de terciopelo, moi ben. Outro que ven de gris, coa talla de pantalón que ten que ser, e a chaqueta axustada como ten que ser. Perfecto. Este señor sí que sabe. Como se chama este señor? Manolo Solo. Pois non sei quen é, pero vale, nominado actor de reparto pola serie Celeste. Ni puta idea, pero moi ben. Outra señora aburrida con lentejuelas, outro señor aburrido que parece que vai a unha reunión executiva. Bueno, ben, nin tan mal, divertido. Ves? E os pantalóns da talla correcta. Moi ben. Outro aburrido e xa está, rematamos. Agora sí, pechamos Simbolicor. Mexicano de terciopelo. Outro que se estaba transicionando en Pantone. Sí, totalmente. Pois moi ben, Inés Hernán, que estaba ao tanto das tendencias según Pantone. Perfecto. Pois estaremos atentos aos Óscars, a ver. Sí que vin que nos Globos de Ouro saliu Carla Sofía Gastón vestida de cores laranxa. De laranxas xa falamos aquí e fixo un discurso sobre a paz e a religión de paz que é o budismo, e que por iso iba vestida das cores laranxas do budismo. E foi un pouco en plan de, señora, pero vostede non é budista, non practica o budismo. Que me está contando? Ni Richard Gere se atreveu nunca a tanto, home, por favor, canto paripé. Iso sí, quedáballe ben. En fin, chegamos ata aquí, xa sabedes, mandádeme polas redes sociais modas que deben morrer, que eu fago unha recopilación de todas e facemos unhas bravas con isto de modas que deben pasar a mellor vida. Moitas gracias por acompañarme no Simbolicor. Vémonos no próximo Simbolicor, que vai a ser sobre o azul de Yves Klein. Vamos a analizar o seu exvoto, do que falamos tamén a semana pasada, e unhas cantas cousiñas máis. Vémonos tamén mañá, temos na Lobeira, que imos a falar da Santa Compaña, da Estántiga e da caza salvaxe, así que temos cita ás 10 da noite. Decídeme tamén se vos gusta este horario para os Simbolicores, e nada, pois vémonos mañá e próximas edicións. Chao, chao!
Ai, vou poñer un pouco de musiquita de salida. Porque, claro, non fixen nin intro de entrada nin de despedida do Simbolicor. Por que? Pois porque non me acordei.